Da miña colleita vou ler un poemiña narrativo, que é un conto para nenos, editado en Bahía, e que conta coas fermosas ilustracións dese extraordinario ilustrador e debuxante que é o betanceiro Xosé Tomás, gran persoa e bo amigo meu. O pirata mete pata. Para o mar dos golfiños un barco marchou, na popa un adeus, na proa un boubou. Velas de flanela, temón de algodón, mastro de alabastro, remos de cartón. O capitán era un vello peneque de barba amarela, cachimba e chaleque. Sucaba os mares de azul trebón, rompía as ondas con gran decisión. Mais no arrecife das rochas de algodón, nun golpe de vento, o barco encallou. «Sálvese quen poida!», berrou unha voz. «Un barco pirata vén por estribor!» «Quietos todos», o capitán ordenou. «Se son tan valentes, que veñan por nós». Con cara de pataca, o pirata mete pata ergueu a espada de folla de lata. «Rendédevos», anunciou. «Eu son o pirata mete pata e non teño compaixón». «Menos lobos, mete pata, con nós non tes que facer. Vimos da terra galega, somos duros de roer». «Déixate de lerias, vello, traede o ouro e a prata, non vedes que son o teimado e temido mete pata?» O capitán Peneque, de Galicia chegado, mirouno de arriba abaixo con ollos de mar arporizado. Sacou do peto a cachimba, que de certo era un canón, botou lume pola boca, semellaba un dragón. O pirata mete pata fuxiu a todo meter, vento en popa toda vela, nunca o volveron a ver. E chegaron os golfiños, a miles en procesión, sacaron o barco das rochas, salvaron a embarcación. E o velliño Peneque voltou para a terra a descansar e regaloume esta historia para que eu vola puidese contar.